Benvidos e benvidas a un novo capítulo de Radio Patio, o noso espazo para falar de cousas que nos move, nos preocupan e tamén nos fan pensar. Como xa sabedes, formamos parte do proxecto Youth Power Unleashed, da asociación In Galicia. E hoxe traemos un tema que parece enorme, pero que en realidade está presente en cada momento da nosa vida, os dereitos humanos. É un tema que escollemos porque non queremos falar só do que pasa fora, como se os dereitos humanos fosen algo afastado. Todo o contrario, están no cole, na casa, no traballo, nas redes sociais, no deporte, no rural, na rúa e ata na forma en que nos falamos entre nós. Sí, e ademais creo que é importante falar disto desde unha experiencia, porque os dereitos humanos non se entenden ben só lendo unha definición. Enténdense cando contades o que vivides, o que vedes arredor e o que vos doi ou vos preocupa. Exacto. E cando se fala con sinceridade, sen medo a dicir as cousas persoais, porque ás veces o máis importante dun tema así é poñerlle cara, poñerlle nombre e lembrar que detrás de cada dereito hai unha persoa. E tamén penso que é importante que a xente nova fale destes temas, sen pensar que son cousas aburridas ou demasiado serias. Ao final, son dereitos humanos, teñen moito que ver coa nosa vida diaria e co futuro que queremos construir. Vale, se tivésemos que explicarlle a alguén novo que son os dereitos humanos sen usar palabras difíciles, como diríades? Eu diría que son as cousas básicas que todas as persoas deberíamos ter garantidas por vivir neste mundo. Dignidade, respecto, liberdade, protección, oportunidades e a posibilidade de vivir sen medo. Tamén penso que son unha especie de límite moral e legal, é dicir, marcan o que nunca se debería permitir, non importa se falamos de familia, escola, redes sociais, traballo ou política. É algo que me parece fundamental. Os dereitos humanos non deberían depender de si eres rico, pobre, home, muller, novo, maior, se eres do rural como a min de Oimbra, ou da cidade, migrante ou de cualquer outra condición. Se é un dereito humano, é para todos, para todas as persoas. Moitas veces pensamos que os dereitos humanos son só leis ou cousas que aparecen nas noticias, pero realmente están presentes en situacións pequenas do día a día. Por exemplo, cando alguén é tratado con respeto ou cando algunha persoa pode expresar o que sente sen medo. E aí está o punto máis importante. Moitas veces pensamos que os dereitos humanos son unha cousa abstracta, pero en realidade son o que fai posible vivir con dignidade. Sen eles, todo o demais se desordena. Na vida diaria hai moitas situacións nas que se ven os dereitos humanos. Por exemplo, cando alguén é xulgado polo seu aspecto, polo seu acento, pola súa forma de falar ou polo sitio do que ven. Ou cando unha persoa maior non ten recursos suficientes para vivir coa autonomía ou cando unha familia non pode acceder con facilidade á saúde, ao transporte ou a servizos básicos. Iso tamén é dereito humano. No meu caso, eu sempre penso no mundo laboral. Estuve moitos anos traballando. E o que co paso dos anos aprendín é que moitas cousas que pensamos que eran normais, pois en realidade non o son. Son bastante curiosas. Nas redes sociais tamén pasa moito. Hai veces que a xente critica ou insulta a outras persoas simplemente por ser diferentes. E moitas veces iso acaba normalizándose. E é moi valioso falar disto así, porque moita xente vive situacións inxustas e pensa que ten que calar. Como se reclamar fose un problema. E non, reclamar cando algo é inxusto é unha forma de defender a dignidade. Sí, e tamén hai cousas que aprendemos co tempo. Hai comentarios que escoitas desde pequena e que parecen normais, pero cando medras e te formas, ves que non o eran. E o importante é entender que sempre se pode cambiar e mellorar. Xa que saliu o tema do rural, gustaríame que o afondásemos un pouco. Pois sí, eu vivo en Xinzo e teño unha granxa familiar, así que vexo moi de preto que significa vivir no rural. O rural é moito máis que moitas veces se ve desde fora. O traballo, a memoria, coidado, identidade, cultura, pero tamén é futuro. E ás veces a xente nova do rural sente que ten menos oportunidades ou que ten que marchar para poder estudar ou traballar. Iso tamén crea desigualdade. E iso vese nos dereitos máis básicos: transporte, sanidade, educación, cultura ou servizos sociais. E iso, o dereito a quedar tamén é importante. O dereito a vivir no lugar que escolliches sen renunciar á calidade de vida. Os dereitos humanos tamén teñen que ver coa igualdade entre homes e mulleres. Pois sí, eu teño 49 anos e traballei varias veces en empresas cárnicas ao largo da miña vida. Era traballo de homes.
E durante moito tempo pensei que cousas que me pasaban pois que eran normales, que, bueno, era porque era muller e era normal. Pero o de cobrar menos, o de traballar máis e ter máis responsabilidades, o de facerme limpiar moitas veces cousas porque eran cousas de mulleres, facía máis cousas cos meus compañeiros e despois no salario recibía menos. Era algo que pensaba que era normal, pero realmente non era así. Iso é moi duro, porque moitas veces un acaba pensando que o problema é dela. E aínda hoxe segue pasando. Ás veces parece que as mulleres teñen que demostrar máis para que se valore o seu traballo. E o máis importante é que nunca é tarde para entendelo e para dicilo en voz alta. Porque ás veces o cambio empeza cando alguén se atreve a decir isto non estaba ben. Pero bueno, falemos agora dun tema moi presente na vida da xente nova, as redes sociais. As redes poden ser unha ferramenta magnífica para crear comunidade, pero tamén poden ser espacios de odio ou acoso. E o máis perigoso é cando certos comentarios se normalizan. Tamén hai moita presión para aparentar unha vida perfecta, por ter certos corpos ou por encaixar. E iso afecta moitísimo a autoestima da xente nova. A liberdade de expresión non é liberdade para facer dano a outras persoas. Exactamente. O límite está onde comeza a dignidade de outra persoa. Hai unha parte moi importante dos dereitos humanos que ás veces non se ve. Por exemplo, cando unha persoa maior vive soa sen apoio. Ou cando alguén sente que ten que marchar do seu lugar porque non hai oportunidades. Tamén pasa cando unha persoa nova sente moita presión, ansiedade ou medo ao futuro e pensa que ninguén a entende. Pero iso xa era frustración, xa era inseguridade. Por iso tamén é importante sentirse escoitada e apoiada. Eu creo que a mocidade ten máis forza da que moitas veces se lle recoñece. Participar, opinar ou garantizar actividades xa é facer algo importante. Hai mozos e mozas que crean proxectos culturais, iniciativas sociais e espazos de apoio. E ás veces pensamos que para cambiar algo hai que facer cousas enormes, pero pequenos xestos tamén poden mellorar moito unha comunidade. A animación sociocultural tamén vai diso, crear participación e dar voz ás persoas. Como reflexión aprendín que moitas cousas que parecían normais non o eran. Saber que tes dereitos cambia a forma na que te colocas no mundo. A ver, eu a miña idade, como comprobarendes, nunca é tarde para formarse e tamén nunca é tarde para reivindicarse. Eu quedo coa idea de que escoitar as demais persoas tamén é que unha forma de aprender e de entender mellor a realidade. E eu quedo coa idea de que falar axuda moitísimo, porque cando se fala, visibilízase. E ata aquí o episodio de hoxe de Radio Patio. Agardamos que este capítulo vos axudase a pensar que os dereitos humanos están no noso día a día. E que tamén vos anime a prestar máis atención ao que vedes arredor. E lembrade que nunca é tarde para aprender, cambiar ou reclamar o que é xusto. Mirademe a min. Gracias por acompañarnos neste episodio. Esperamos que vos fixese reflexionar un pouco máis sobre a importancia de cuidarnos e respetarnos entre todas as persoas. Ata Ata pronto. pronto. Chao.